No Xabarín hai anos que vixiamos o camiño. En este club nunca veredes quedar sen contos, porque entre contos faise camiño para toda a vida. Pois ben, agora podedes gozar das mellores historias para nenos mesmo antes de que vos aprendan a ler na escola. Ou ao mesmo tempo que o facedes nela desde ben cativos. Nesas está a traballar sempre o Machín dos amigos de Oco Editora, que agora acaba de converterse tamén en Oco Filmes. E todo para que no voso lecer non haxa queixa ningunha. Para que os seus mellores contos de acó e de acolá fagan bo camiño con vosco. Para que os gocedes doutro xeito, do máis animado. E só na nosa pantalla. Non perdades esta serie polo conto que vos traen nela os colegas de Oco. Xa están os contos do camiño abertos para vos no Xabarín Club. Vinde, vinde, non teñades medo. Unha das mellores cousas que facer na vida é poder vivir do conto. Iso é o que fago eu para que gocedes todos vós deste programa. E os contos, se son vós e animados, mellor. O que máis conta é pasalo ben cun libro entre mans ou pendentes da miña pantalla. Si, eu para contos sempre teño corpo e tamén oco na grella. Estes do camiño son dos meus favoritos. Por iso gozaredelos en serie no almorzo e na merenda. Non vos queixaredes, xa me contaredes.